Estamos en tempo de Nadal onde ese espírito solidario, caritativo, nos invade e nos fai actuar como verdadeiras persoas con principios. Así lle pasou a unha veciña de Carballedo que esta mañá achou un sobre tirado nesta céntrica rúa da Barrela que contiña preto de 3.500 euros. A muller atopou o paquete cando ía cara ao taller onde traballa. Aínda que dubidou si devolvelo, finalmente entregou os cartos á Garda Civil para que estes atopasen o verdadeiro dono do sobre. Viña para traballar e encontrei un sobre no cruce, vino así abultado, collino, e foi a miña sorpresa que ao abrir o sobre había casi 3.500 euros. Non chegaba, faltaballe pouco. E quedeime e dixen, bueno, non pode ser, pensei que hasta que era unha broma. E despois puxenme a pensar e digo, bueno, e ora que fago? Porque hubo un momento que non lo vou negar que pensei en quedar cos cartos, porque digo, a ver, non vou a ir polo pueblo dicindo de que é isto. E despois pensei que un pouquiño millor e fumo ao cuartel e entreguei o sobre. Chegou ao cuartel e o dono dos cartos xa pasara por ali para dar parte da pérdida por si acaso aparecían. Sí, cando cheguei ali xa me dixeron, pois mira ti que ven, porque xa veu un rapaz por aquí, todo agobiado e tal, que lle faltaba os cartos, veu poñer unha denuncia que o perdera e que por se aparecía. E entonces nada, pois ali o deixei, claro. O dono contento e ela tamén por facer unha boa obra, aínda que non lle deron nin as grazas. Pois nada, nin as gracias, o sea que si igual chega a ser ahora mismo, sei isto non o devolvo, mira que te digo. Bueno, pero fixeches a boa obra do ano. Sí, bueno, supoño que sí, porque lle farían falta, quero decir, eu tamén puxenme no seu lugar, digo, perdo eses cartos e fanme a Pascua seguro, vamos. Deste xeito damos un consello, que non todo o mundo é tan solidario como esta veciña, e máis nun tempo de crise e nunhas datas con numerosos gastos como son estas. Así que aconsellamos ter máis tino cando se porten estas cantidades de diñeiro.